Saúdos, benvidas e benvidos a unha nova temporada de Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Traiñeiras, Trofeo Xunta de Galicia. Unha semana antes de comezar o espectáculo sobre auga, a praia de Cabio, na Pobra do Caramiñal, acolleu a presentación do novo curso. Ata este fermoso recuncho na Ría de Arousa, achegáronse representantes das administracións, directivos dos clubs, remeiras e remeiros, patrocinadores, xuíces árbitros e seguidores da competición máis enlleira do verán deportivo galego. A Pobra do Caramiñal foi o lugar elixido como xesto de apoio ao club local. O Club de Remo Puebla sufriu o pasado mes de xaneiro, na noite de Reis, un incendio na súa sede que devastou tanto as instalacións como o material que ali se gardaba. Ese sinistro desatou unha onda de solidariedade e, grazas á axuda recibida, a histórica entidade da Pobra pode competir un ano máis na Liga Galega de Traiñeiras. Esta presentación tamén se homenaxeou a Franco Cobas, deportista olímpico, adestrador, directivo e aínda xuiz árbitro e cronista. Este cabaleiro do noso remo, que pasou a súa infancia na Pobra, participou no sorteo de quendas da primeira xornada. Todo quedou a punto e presentado para que o seguinte sábado arrancara a competición. Ao final a Liga somos clubes, hai que recoñecer ese traballo remeiro, un valor importantísimo. O remeiro que sufre neses adestramentos, os directivos que ano tras ano están dedicando unha cantidad de tempo e recursos para que isto vaya para diante. Temos a suerte tamén de que nos están recoñecendo da propia Xunta de Galicia e que efectivamente hai un importante aumento na súa axuda, tamén o constante dos patrocinadores que están ahora mismo axudándonos. Hoxe tiñamos que facer a presentación desta liga deste ano de Traiñeiras na Pobra para facer un homenaxe a un clube que en xaneiro deste ano pasou por un mal momento, pero gracias á axuda de todos, do resto dos clubes, das administracións, pode sair adiante. E este ano celebramos ademais que hai un número de equipos importantísimo, ¿no? 11 equipos na Liga masculina, 10 equipos na Liga femenina e 5 equipos na segunda Liga. Por lo tanto, é un deporte que cada ano está crecendo e ademais é un deporte no que o 40% das licencias corresponden a mulleres. Así que estamos encantados con esta progresión, estamos encantados co auxe que teñen as traiñeiras e vos invito a participar en calquera das regatas ao longo de todo o verano. As tres ligas do Trofeo Xunta de Galicia activáronse o sábado 28 de xuño no mesmo campo de regatas, no de Chapela. No concello de Redondela poñíanse en xogo as primeiras 3 bandeiras da temporada e reuníronse as 26 embarcacións que durante 2 meses van competir nas nosas rías. Tarde abafante de calor, na que apetecía darse un baño, e os encargados de subir o pano foron os remeiros da Liga B con 2 quendas lanzadas. Na primeira mediuse a Cabana de Ferrol coa filial de Bueu Ximei. En a segunda 3 traiñeiras, Puebla, a filial de Chapela Uofco e Salgado Perillo. Regata a 4 longos. A Cabana de Ferrol chegaba a segunda cea boga cunha considerable vantaxe respecto á filial de Bueu Ximei. Os ferroláns son a principal novidade este ano na Liga B. Puebla e a filial de Chapela Uofco ian bastante igualadas na segunda serie. Comezaban a par o terceiro longo. Por detrás delas marchaba Salgado Perillo, que o peor tempo marcaba das 5 embarcacións a metade de regata. Esforzo final da Cabana de Ferrol, que se facía coa vitoria na súa serie, e tamén na bandeira, porque o seu tempo nas boias de meta non ia mellorar ningunha outra tripulación. Puebla finalizaba por diante de Chapela Uofco B, pero con peor rexistro a Cabana de Ferrol. Salgado Perillo pechaba o primeiro asalto da Liga B. Terceira edición da bandeira Chapela Uofco para Cabana de Ferrol. A celebración do equipo que recibiu a primeira camisola de líder desta temporada. Tempos da regata co rexistro de 21:45 para a gañadora, vantaxe 12 segundos sobre Puebla. Terceira Chapela Uofco B, cuarta Bueu Ximei B e quinta Salgado Perillo. Fumata branca para dar inicio a unha competición con récord de traiñeiras. A Liga femenina conta este ano con 10 equipos e en Chapela as 2 primeiras quendas foron lanzadas. Saíron na primeira a Megrove, Cesantes Bueu e Salgado Perillo. E na segunda a Cabana de Ferrol, Castropol e Cabo da Cruz. Regata 4 longos no seu ecuador a Megrove viraba por diante de Salgado Perillo. Dende o paseo da área longa, o público contemplaba como Cesantes Bueu marchaba terceira. Lideraba a segunda quenda Cabo da Cruz ante a Cabana de Ferrol. E en terceira posición ia Castropol.
Amegrove resistiu ante Salgado Perillo, non puido seguir esos ritmos cesantes Bueu. En incotempo de Amegrove, Nico de Salgado Perillo, puido Cabo da Cruz. Iso sí, as de Boiro apuntáronse a súa quenda por diante da Cabana de Ferrol e Castropol. En marcha as 4 traiñeiras que completan a Liga Femenina: Rianxo, Chapela Uofco, Mecos e Tirán Pereira. As locais son as defensoras do título e comenzaron moi fortes. En segunda posición marchaba Tirán Pereira, man a man e triunfo na serie na xornada de Chapela Uofco. As veretes recollían a 10ª bandeira femenina Concello de Redondela. Unha vitoria moi traballada porque Tirán Pereira plantou cara e a diferenza foi de 9 segundos. Terceira Mecos, cuarta Amegrove, quinta Salgado Perillo e despois Cabo, a Cabana, Rianxo, Cesantes Bueu e Castropol. E para rematar a tarde de remo en Chapela, primeira xornada da Liga A masculina. Mesmo formato que na femenina, dúas primeiras quendas lanzadas, con Mugardos, Tirán Pereira e Bueu Simei na primeira serie. Cesantes Rodavigo, a filial de Cabo da Cruz, San Bertolomeu Bersí e Narón, na segunda. Clara vantaxe de Tirán Pereira o remate do segundo longo respecto a Bueu Simei, que marchaba segunda, e Mugardos terceira. Este ano a Liga A conta con 11 equipos. Os da segunda serie comandaba o San Bertolomeu Bersí, pero con peor tempo que os seus veciños de Tirán. 7 segundos de diferenza. Por detrás de Meira, viraba segunda Narón, terceira Cesantes Rodavigo e cuarta Cabo da Cruz B, que segue contando co seu primeiro equipo na Liga Oscolabel. Chegada gañadora da primeira serie, Tirán Pereira. Bueu Simei, no seu regreso a Liga Galega, finalizaba a segunda e pechaba a primeira serie Mugardos. Entre as da segunda quenda, mantívose firme San Bertolomeu Bersí, pero sen poder achegarse o tempo de Tirán. Segundo posto para Narón, pero con peor rexistro que Mugardos, e Cesantes Rodavigo non permitiu que Cabo adiantara. Volvían as bengalas dende a batea, porque na terceira e última quenda remaba o equipo local Chapela Uofco, xunto a Urme, Mecos e os asturianos de Castropol. Chapela é a favorita para suceder este ano no máis alto da Liga Ares, e así o demostrou. Na segunda virada levaba o mellor tempo e por 11 segundos de diferenza. Lonxe dos veretes, Castropol segunda, Urme, é dicir Muros Esteirán a terceira e cuarta Mecos. Festa rachada sobre a auga para celebrar o triunfo na serie e na xornada dos locais de Chapela Uofco. Castropol claramente segunda e Urme sacoulle 8 segundos a Mecos. A edición número 40 da bandeira Concello de Redondela quedou na casa. Victoria de Chapela Uofco, tanto en homes como en mulleres, para a ledicia das súas seareiras e seareiros. Exhibición da área longa, meténdolle 23 segundos a Tirán, terceira Meira, cuarta Castropol e despois Urme, Bueu Simei, Mecos, Mugardos, Narón, penúltima Cesantes e pecha a táboa Cabo. Por fin estamos todas as galegas competindo en Galicia, dando nivel a esta liga, demostrando que aquí hai nivel, que podemos remar. Gañar sempre ben, non? En casa sempre é máis especial. Vimos de 3 entornos diferentes, 3 remadas diferentes, ao final cambio de xente, tes que ir tratando de facer un bloque grande para poder aspirar a moito máis de cara ao futuro.